Resulta realmente increíble con qué desfachatez o goberno do Partido Popular di que non goberno en este país. Cando lle interesa non goberno, leva 26 anos gobernando, pero eles non teñen responsabilidade. A culpa do bipartito que antes e despois morcou aquí para toda a vida, xa, xa non hai nada que facer. Mire, que dentro de 2 anos Galicia vai ser a comunidade que máis medre. Tambén só hai que decir os galegos e as galegas que teñen que aguantar 2 anos sin comer. Pero igual lle pasa como o burro do gitano, que cando se acostumbra a non comer, resulta que morre. Mire, si hai ideas e cosas que se poden facer, o que pasa, que cando non hai interés político en facelo, non se fai. Vostedes non teñen ningún interés en igualar as condicións de vida das mulleres e dos homens. Porque a vostedes les interesa esa discriminación, porque vostedes son un goberno machista y conservador, y por lo tanto no les interesa que a mitad de la población tenga los mismos derechos, y por lo tanto esto no es una democracia real cuando a mitad de la población está discriminada. Pero mire, hay cosas que pueden hacer, y como ustedes no saben, porque está claro que siempre le preguntan a la oposición que hay que hacer, yo voy a decir, mire, ampliando permiso por maternidades, hay que por parto, de 4 meses a 1 año. Facer os horarios das traballadoras e traballadores compatibles cos horarios escolares. Manter os centros de día abertos hasta noite para que podan estar as persoas e os centros de dependencia de día para poder ter aí as persoas e que as traballadoras e traballadores non teñan que perder xornada de traballo para atender os seus maiores. Manter o 065 e ampliarlo, non acabar con él. Complementar as pensións das mulleres galegas hasta que sean iguais as pensións dos homens, porque temos as pensións menores, igual que as pensións por desemprego. Acabar coa discriminación salarial, atendendo os convenios colectivos o que se asina e atacar dentro do convenio colectivo e non aceptar convenios colectivos que recollan discriminación salarial. A crisis non é unha excusa. Vostedes utilizan a crisis para excusar unha política que vai dedicar a manter pobres, porque vostedes necesitan pobres para manter os seus amigos ricos, e para eso necesitan mulleres pobres. E non se pode traer fillos ao mundo, eu volvo a decir, para matarlos de fame e que sean esclavos do Partido Popular e os seus amigos. Queremos fillos con dereito a educación, pero para eso necesitamos educación pública. Queremos fillos sanos, pero para eso necesitamos unha sanidade pública. E vostedes están acabando coa oportunidade das mulleres de ter fillos. Vostedes o que queren son esclavos. E na oposición non les vamos a dar esclavos.